Bueno, nací en Celeiro, 16 de setembro do ano 1936. O primeiro que fomos ao mar foi con 12 anos, con meu abuelo. No ano 67 compramos un barco, que chamaban Patriarca San José. Aí fomos á Volanta. Como no tempo de Brau, nada máis, porque o barco facía era de madeira, un barco pequeno, e Gran Sol sempre é raro que non haxa temporales. O Gran Sol puxeron o Gran Sol os franceses. Eso ven dun tipo de lenguado que lle chaman sole en francés. Sole en francés é lenguado. Como era grande, pois lle puxeron Gran Sole, que non é porque o sol seña grande ali. Toda a zona do oeste de Irlanda colle é o que podemos chamar Gran Sol. De onde está o cantil de Gran Sol hasta os puertos máis cercanos de Irlanda, como pode ser Valentía, como pode ser Castetrón, tes 200 millas. Ven un mal tempo, pa onde vas? Tu eres un porto cerca, ainda te podias meter ali, pero estás a 200 millas da costa. O banco de Gran Sol ten moi pouco fondo. Ten 70, 80 brazas e aí o mar, cando salta para noroeste, o mar aí arbola moito. É moi peligroso meterse aí. Era o patrón do barco, tanto no Patriarca San José como despois máis tarde no outro barco que tuvemos de ferro. E os primeiros anos era fastidiado porque traballábamos día e noite. Casi non había descanso, 3-4 horas, hasta que despois nos organizamos e entón traballábamos a turnos. Duro era polos temporales, polo frío, non por outra cousa. Sabes que tiñas que estar no barco 15 ou 20 días, sin vir a casa, sin ver os fillos, sin ver a muller, pero xa estábamos acostumbrados a eso. Mentalmente a xente levaba ben, vaya, a maioría. Ora, o patrón, non. O patrón non, porque se non pescabas tiñes que ir para outro sitio. Sigues sin pescar e traballaba cho cabalo, por dicirlo así. Ou que maña o pasado, que estaba só en dos partes, que daban temporal, ahora pa onde vou. Meu pai morreu na Galerna. Os outros estábamos tamén no mar. Pero cando empezaron a ir os barcos ao fondo e iso, todo o que pasou, a min o patrón Manzano mandoume que me fora do puente. E no muelle estaba esperando un mariñeiro, un amigo meu, que me dixo, vente que vou contigo a casa, que teu pai ten as costillas rotas, non lle pasou nada, que solamente rompeu 2 ou 3 costillas, foi o que me dixo. Cheguei a casa e xa vin o que había. Meu pai xa nunha caixa. Foi o único de 32 ou 33 que morreron, foi o único que se colleu. Viñamos navegando e desapareceu-nos un home, que era o cociñeiro. Cando nos dimos de cuenta que faltaba do barco, que avisou má xente, que faltaba Carlos, dimos volta. Cos focos encendidos, tira, porque viñamos para sur, e puxemos ao revés, para norte, a ver se o encontrábamos, de noite que va. E ali quedou o home. Eu xa fun á casa da muller, a mí saltaba o corazón do peito, e após agarrarse a muller a min, a berros e gritos, oye, eso foi o que máis me quedou grabado.